O primeiro sitio de Europa que soubo dun lugar que anos despois recibiría o nome de América foi Galicia. 1 de marzo de 1493, a Baía de Bayona arriba unha carabela sen mastros, medio vencida polo océano. É La Pinta, que volvía da outra beira do Atlántico. O rexedor da vila, Paio Veloso, desconfía e chama á garda. 6 cabaleiros toman posicións. Pola praia da Ribeira aparecen 2 homes exhaustos. Un deles leva un estandarte real. É Cristóbal García Sarmiento, mariñeiro do Val Miñor. Da Pinta desembarcan o seu capitán Martín Alonso Pinzón, Rodrigo de Triana, o grumete, que conta que foi el o primeiro en ver aquelas terras o 12 de outubro do ano anterior, e 3 indíxenas en mal estado que axiña son auxiliados por monxes do Hospital da Caridade. Pinzón e Sarmiento falanlles aos galegos do Novo Mundo, da nudez das súas xentes e das maravillas que alo encontraron. Ensínanlle o ouro e 2 extravagancias que co paso dos anos se convertirían en produtos habituais en toda Europa: a pataca e o tabaco. Pinzón fai 3 peticións: avisar os reis, arranxar o barco e o descanso da tripulación. 30 días despois, morrería na súa vila natal, Palos. Os mensaxeiros partiron o momento para cruzar toda a península cara a Barcelona, onde estaba a corte dos reis católicos. 3 días despois de que La Pinta fondeara en Bayona, Cristóbal Colón facíao con la niña en Lisboa. Volvería ao Novo Mundo 6 meses despois.